A morte está convidando esponsais, acoden doncelas cheas de enfeites, non poden as lámpadas brillar máis, xa nin siquera precisan de aceites. Se puidese ouvirse o eco remoto de todo ese excelso acompañamento, se chegase dos astros o alboroto cunha doce voz e humano acento. Por este mundo aínda nos anaina, se hai tempo que descansa quen amamos, a súa tumba pon fin a nosa andaina e xa tan só tememos e penamos. Non nos queda aquí nada que buscar, vacuo mundo e o peito a rebordar. Vémolos cun anelo algo ilusorio, a noitebra velándoos cunha gasa, pois nunca neste mundo transitorio a apagarse a sede que nos abrasa daquel fogar o que nos tarda tanto é volver a ese tempo sacrosanto. Eu sempre hai como un momento moi catárquico de comezar a decidir como se adaptan estas cousas, como ilustrar algo, e ao final case o primeiro momento é como máis interesante no que decides non o que facer, senón o que non facer, non? Como non contradicir a Novalis e andarlle molestando con ornamentos que non lle quedan ben, e decidir, bueno, pois imos facer dous túneles, estes dous túneles se van aí como entrecruzando e os textos non debían molestar a imaxe, ni moito menos a imaxe debía ser como, bueno, un humilde compañeiro dos textos, pero tampouco podían como molestarles así demasiado. Entón, quedan estas cousas de como positivo e negativo, esta cousa de alternancia. Hai un par de anos sacara adiante un proxecto de cómic poético envolvendo cos meus poemas a unha chea de autores e autoras do cómic, e a Manel Cráneo xa me unía unha longa amizade, porque somos xa xente de certa idade. Así que foi unha sorpresa para min, xa algo me deixaba caer algunhas destas persoas, algúns destes artistas e promotores do mundo do cómic, de que algún día virá o proxecto ao revés, partirá dende nós, dende o mundo do cómic, cara a ti, escritora. Sorprenderonme, pois, volvéndome nesta aventura absolutamente estimulante, que era a de traducir os textos de Novalis, nos que se inspirara Antonio para dar a luz esta absoluta maravilla que é Friaxe, non? Levar a Novalis a un novo escenario de ciencia ficción, desa noite, dese espacio exterior. Bueno, a cuberta tamén é como a conclusión final que intentaba representar todo, na que collemos tamén fotografías, sobre todo orixinais, neste caso é de Tereskova, que é a gran cosmonauta rusa, porque ten toda esta cousa de usar estes femeninos, estes feminismos en todo o libro, todas as ilustracións que son moi pop, pero non por ser pop son, creo que, menos serios, e ten toda esta trabazón de dicir, bueno, pues, as protagonistas non, só hai unha protagonista que é a voz que sustitúe a Novalis sen querer matarlo del todo, pero que acaba sendo como ese hilo conductor único e unívoco que pasa por todas as ilustracións. É dicir, é unha personaxe que ten que andar por aí e ten que ser muller porque é o que lle toca. Traducir a Novalis para o galego foi un absoluto reto. Eu non son nada purista, son unha absoluta enamorada da traducción poética, é unha disciplina que me rouba o corazón de sempre, pero non son nada purista, non? Eu creo que é máis importante a relación que teñas coa lingua de destino que coa lingua de orixe. Manexei varias fontes para ir confeccionando a miña propia versión, a miña propia interpretación dos himnos á noite do poeta romántico Novalis. Manexei, por suposto, o original alemán, manexei versións inglesas, xa clásicas, manexei traducións ao portugués, manexei traducións ao castelán varias, mesmo había unha traducción
ao galego, feita no ano 97, xa descatalogada. Eran todas versións un pouco máis, bueno, salvo a inglesa, que foi moi interesante, eran versións un tanto máis entre literais e clásicas que cumpría de algún xeito actualizar. Quería tamén achegar o meu grande área, actualizar estas versións e levar un poquinho tamén ao meu terreo, unha interpretación pois se cadra menos literal, pero na que tiñamos que poñer un extra, algún plus creativo. Ese plus pasou polo feito de respetar, dende logo, as partes en prosa poética, co seu ritmo, coa súa capacidade de evocación, etc., pero coller as partes que Novalis rimou no original e facelas rimar tamén en galego. Para isto, por suposto, Yolanda, pero entón había que darlle un pouco de marxe, manipular un pouco, modificar as súas palabras, en absoluto, por suposto. Podías rimar algúns versos pero deixar outros para que deixase un pouco de marxe o contido? Tampouco. Tratamos de rimar e, como nos gustan os retos que nos resultan moi estimulantes, rimalo en decasílabos, que é un verso con grande tradición na nosa tradición lírica, e ademais rimados en consonante. Este foi o reto máis estimulante, que rimasen todos e cada un dos versos decasílabos con rima consonante. Bueno, calquera reto creativo como este resulta enormemente estimulante para nós, non queremos quedarnos no mínimo, sino tratar de dar un plus de excelencia creativa a todos os proxectos nos que nos embarcamos, e este foi un dos máis estimulantes dos últimos tempos para mí. Todo a maneira de traballar é case analóxica como antigamente, incluso ten a técnica esta de facer sempre o doble coa transparencia en vegetal, incluso se van cambiando algúns lápices, a veces son máis definidos, outras veces son pouco definidos, acaban definindo máis ben a tinta, tal, pero sempre está esta cousa de acabar nesta lámina que é unha especie de negativo, positivo do debuxo, no que xa queda todo, e logo só se complementan así cuns pretos así en digital, porque ser máis cómodo, pero en realidade todo ten. E moitas veces para traballar simplemente, excepto cousas así máis rápidas, toda ten unha cousa así de búsqueda de fotos de arquivo que se acaban poñéndose un pouco por toda a parede e acaban como transformándose no lápiz, a veces non calcando, a veces bueno, pois vai a figura e logo se cambian cousas, como moita distorsión de cousas de documentos xa reais, incluso, e logo comezan a aparecer xa a partir de copiar iso como pois eses fondos diferentes, e unha cousa leva a outra, hai cousas, pois eu que sei, pois isto, pois van aparecendo outras ornamentacións que non estaban, entón sempre se traballa un pouco con ese real, no que ás veces non se sabe cal é o original, cal é o documento.